que estamos intentando evitar con esta folga, estamos intentando conseguir evitar a discriminación que había entre os traballadores das distintas compañías auxiliares aquí nesta factoría da Ría de Ferrol. Estamos intentando evitar que se sigan facendo estas xornadas abusivas das quais Navantia fai caso omiso, mira para outro lado e permite facelas. Estamos intentando que os traballadores non teñan que regalar horas aos seus empresarios como fan aquí algúns traballadores de algunhas compañías. Estamos intentando ni máis ni menos que os traballadores podan entrar aquí a traballar cunha dignidade, unha dignidade que se merecen, porque eles son os que fan o traballo aquí. O bloqueo da negociación por parte da patronal de Navantia susténtase na estrategia de deslegitimar socialmente a folga, e para este traballo contan sobre todo coa colaboración dos sindicatos españoles, a complicidade de UGT e de Comisións Obreiras, coas empresas que deben de quedar novamente de manifesto coa convocatoria dunha votación para o día de mañá, convocatoria que lanzan ao público os sindicatos para que despois as direccións das empresas podan chamar individualmente os traballadores para que vayan a votar. Gran exemplo de traballo en equipo, mas con tintes mafiosos. Facernos fortes e construir a unidade obreira é unha responsabilidade de todos e de todas. E se todos e todas estamos allí, gañaremos. ¡Forza! ¡Forza! ¡Forza!